Doulle. Sí. Hola, soy Alex y soy portero de Benjamina. Y tengo dos preguntas para hacerte. ¿Cómo reaccionas cuando fallas en un gol? ¿Y qué consejo me darías para llegar a ser un portero como tú? Son dúas preguntas moi interesantes. Eu sempre digo, non, os fallos van a existir, existirán e existen sempre. Entón, o que hai que pensar é na seguinte xogada sempre. Esquecerse e pensar no seguinte balón e facer o mellor posible, non? Ao final hai que vivir no presente, o pasado non vale para nada, entón hai que intentar axudar o equipo no seguinte paso que é o que nos toca facer. E despois, consello, que traballes, que disfrutes, seguramente non vas a ser como a min, vas a ser mellor que min, non teño ninguna dúbida. Hola, soy Diego Pereiro, soy del Benjamina. Me gustaría preguntarte, Sergio, ¿con qué edad entraste en el primer equipo del Celta de Vigo? Chao, Sergio. Pois eu cheguei aquí ao Celta con 17 anos, e ese mesmo ano pois xa empecé a adestrar diariamente co primeiro equipo e bueno, cheguei a xogar un partido amistoso e ir convocado a un partido de Liga, que ese ano estábamos en segunda división e foi cando conseguimos o ascenso, o sea que con 17 anos, digamos. Hola, Sergio, soy Dani de Ribeira. Quería preguntarte cómo llegaste al primer equipo del Celta. Gracias. Bueno, pois a verdade é que eu estive no Arousa moito tempo, desde os 9 anos, chamaron un día estando no instituto para vir aquí, para ficharme para o juvenil, xa fixen a pretemporada co filial e, bueno, despois empecé a adestrar xa co primeiro equipo, o sea, para min foi todo, digamos, moi rápido unha vez que cheguei aquí e creo que cheguei pois no momento oportuno para dar ese salto. Foi con 17 anos e o adestrador daquel era Fernando Vázquez, o sea que bueno, xa fai uns aniños. Hola, Sergio. Mi pregunta de hoy es ¿por qué decidiste ser portero? Muchas gracias. Un beso. Chao. Pois é unha boa pregunta. Non sei se te contado esta historia, pero eu cando era cativo pois éramos unha familia moi grande, de moitos primos e primas, e eu era dos máis pequenos, o máis cativo, e sempre pois reuníamos, eu vivía na casa de meus avós, de miña avó, de meu avó, e viñamos ali, non, todos os fins de semana, e xuntábamos e sempre facíamos, pois xogábamos ao fútbol, non? Entón, como era máis pequeno, dicíame, ti á portería. E sempre digo, non, a min tampouco me disgustaba, pero tamén teño que dar as gracias que me mandaran á portería, porque ao final cheguei pois donde todo o mundo quere xogar, non, en primeira división. Entón, pois mira, é unha anécdota e evidentemente tamén me gustaba, pero por eso, non, porque era o máis cativo dos primos, pois mandábame para a portería. Sergio, si no fuera el fútbol, ¿a qué otra profesión te habrías dedicado? Chao. Pois é complicado, na miña cabeza sempre tuve a idea de ser futbolista, evidentemente sei que sabía que era moi complicado, moi difícil, que chegamos moi poucos, somos uns privilexiados, sempre digo, de poder facer o que máis nos gusta, e sí que teño claro que me intentaría dedicar a algo relacionado co deporte, porque me gusta o fútbol, evidentemente, que vou facendo, pero gústame todos os deportes, sobre todo practicalos e velos tamén, entón creo que me dirixiría máis hacia ese tema, non? Hacia facer algo relacionado con calquer tipo de deporte. Hola, Sergio, tú de pequeño pensabas que ibas a jugar en el primer equipo del Celta. Pois o soño, a ilusión, as esperanzas estaban, pero como xa ben dixen antes, todos sabemos, non? O complicado, o difícil que é, non? Chegar a élite, poder chegar a xogar en primeira división, non? Que ao final moi pouco, non? Somos os privilexiados de conseguir isto, e a verdade é que bueno, é un soño feito realidade de cando era pequeno. A ilusión e o soño estaba, e ao final conseguino, e só creo que o máis importante é pelexar e deixalo todo para intentar chegar, e se non chegas ter a conciencia tranquila de que fixeches todo, non? Por chegar. Hola, Sergio, soy Iago, uno de los porteros del Benjamín A.
Me gustaría saber en qué equipo te gustaría jugar si no estuvieras en el Celta. Esa é unha pregunta complicada, non? A verdad, eu, como digo sempre, estando aquí no Celta son moi feliz, sinto un privilexiado, un afortunado de estar xogando en Primeira División no equipo que sempre quixen, ao lado da casa, da miña familia, que creo que é moi importante. Entón, bueno, sería complicado, non? Elexir ou poder ir a outro equipo, porque ao final sabes que moitas veces non se pode elexir, que ao final isto é vas a onde te queren ou a onde podes. Entón, pois, non sabría dicirche, non? Porque ao final onde máis feliz estou ou onde máis feliz vou a estar vai a ser aquí, que é onde sempre quixen estar e onde estou preto da miña familia. Hola Sergio, soy Germán del Benjamín A. Mi pregunta para ti es, si alguna vez cuando tú eras pequeño has querido siempre jugar en la posición de portero o has querido jugar en otra posición. Recupérate pronto. Chao. Bueno, pois a verdade, como dixen antes, non? Que sí que me gusta ser porteiro, sempre disfrutei de ser porteiro, pero bueno, houve momentos cando xogaba cos meus amigos ou no colexio, ou despois, non? Polas tardes, pois evidentemente todo o mundo lle gusta xogar en todas as posicións. Eu creo que ademais é bo, non? Sobre todo cando eres pequeno, cando eres cativo, pois intentar pois xogar en todas as posicións, porque así pois tes os conceptos de diferentes sitios, e creo que é moi importante, non só xogar nunha posición. Evidentemente a que máis me gustaba era ser porteiro, pero moitas veces cando xogaba cos amigos por aí, pois xogaba de dianteiro e do que fixese falta. Gracias, seguiremos pelexando para recuperarnos. Hola Sergio, gustaríame saber que che pasa pola cabeza cando cometes un erro baixo os paus. E que faz para superalo? Recupérate pronto, ánimo. Bueno, pois creo que é unha boa pregunta, non? Porque, como dixen antes, os erros sempre existen e seguirán existindo, non? Entón, creo que o máis importante para eso é estar preparado para cando cometas non? Creo que o máis importante é intentar esquecelo canto antes, olvidarse. Teño unha frase, non? Que me dixo un entrenador que hai que ter unha memoria de peixe, non? Que son de 2 segundos, non? Tanto para o bo como para o malo. Ao final hai que vivir do presente, e o presente sempre pensar na seguinte xogada. Entón creo que hai que esquecerse canto antes, pensar na seguinte xogada, que ao final así é como mellor vas a axudar ao teu equipo. Entón creo que hai que estar preparados para eso, para cando cometas un erro que o vas a cometer, sí ou sí, seguro. Entón hai que estar preparados para eso. E para min a receta máis importante é esquecelo e mirar para o futuro, para xogar o equipo para o futuro ou para o presente, non? Digamos. Moitas gracias, seguiremos pelexando para recuperarnos. Hola Sergio Álvarez, ¿cuál fue tu entrenador favorito desde que empezaste a jugar al fútbol hasta ahora? É unha pregunta complicada, non? Porque son moitos anos xogando, son moitos adestradores, e creo que non, ao final, como se di sempre, non? Cada adestrador pois ten a súa forma de adestrar, a súa forma de ver o fútbol, e creo que o importante non é quedarse con un, senón intentar coller un pouco dos que crees que che van a aportar a ti de cara ao futuro, non? Entón hai que mirar en cada adestrador o que ten positivo, o que a ti che gusta, que ao final cada un ten os seus gustos, quedarse con eso para o futuro, non? Pero seríame complicado elixir un só de tantos que tiven. Creo que me quedaría con varios, pero non con un só, digamos. Hola Sergio, me llamo Alex. Me gustaría preguntarte quién era tu jugador preferido cuando eras niño. Pois a verdade nunca fun de ter, así xogadores favoritos, nin moitos ídolos, nin nada, pero sí quizás un porteiro que me chamou a atención, que creo que empezou a cambiar quizás un pouco a forma de parar e de ver o fútbol, era, seguramente que eres moi cativo e non te lembras, pero podelo mirar ahora que se pode ver todo, e chamábase Vítor Bahía, que foi un porteiro que estuvo no Porto, estuvo no Barcelona. Creo que foi un porteiro que sí que me gustou, non? Que era diferente.
Hola Sergio, soy Lucas de Benjamina y me gustaría saber, si no fueras portero, ¿qué te hubiera gustado ser? Gracias y recupérate. Pois non sei, é complicado. O doado sería decirche dianteiro, porque son os que marcan os goles e estas cousas. Pero non sería dianteiro, igual sería, non sei, é complicado. Central, lateral, quizás algo deso, pero por dicirche algo, pero non sabría que dicirche, a verdad. Moitas gracias polas preguntas, nenos, oxalá nos podamos ver pronto, que pase todo isto e a seguir disfrutando do fútbol. Bico para todos.